discurso. Imos comezar... Escoitase, non? Sí. Ben, imos comezar esta primeira sesión da tarde. Neste caso, aparece a experiencia de 3 centros, centros singulares por un motivo, porque son, no contexto do Plan LIA 2016-20, había un dos desafíos que nos propoñíamos era crear bibliotecas como centros creativos de aprendizaxe. E como se desenvolveu isto? Pois, presentar unha proposta, un piloto en varios centros de ensino que tiñan xa unha trayectoria, que estaban integrados no plan de mellora de bibliotecas escolares e que tiñan xa unha trayectoria experimentada de atención á biblioteca e de traballos a prol da innovación e situados, ademais, nalgúns dos casos, en zonas rurais. O primeiro plan que se fixo, a primeira fase deste plan que se fixo foi en decembro de 2016, ou iniciouse en decembro de 2016, con 4 centros integrados neste proxecto que denominamos LIA 2, non liados, LIA 2. En decembro de 2017, 8 centros, elas forman parte desta segunda fase, ou estes centros forman parte da segunda fase deste proxecto, e xa neste decembro de 2018, hai apenas 3 meses, pois entraron neste proxecto 8 centros máis. Polo tanto, estamos falando de 20 centros que conforman este proxecto LIA 2. Ben, esta pilotaxe estendeuse, bueno, pois iso, que decimos 20 centros, algúns aínda están en proceso de renovación, e outras que xa están renovadas, pois son das que van falar as nosas ponentes. Lina que vende do CEIPA Pedra, de Bueu, Sabela, que vende do IESBA Santa Silva, e Beatriz Fernández, que vende do CPI Suárez Marquier. Os 3 son centros que xa tiñan, como xa dixen antes, unha trayectoria contrastada e unhas boas prácticas bibliotecarias dentro do que era o programa de bibliotecas escolares, e tiñan un espazo para crecer, porque se non temos espazo para crecer é difícil que fagamos estes cambios, e tiñan uns equipos directivos comprometidos con estes cambios, porque se non hai equipos directivos comprometidos, pois as cousas non se poden facer. Entón, vai comezar Lina, co CEIPA Pedra de Bueu, Pontevedra. Boa tarde. En primeiro lugar, quero darlle as gracias á Señoría de Bibliotecas Escolares por contar coa nosa biblioteca, por unha parte, para estes encontros e para formar parte do Plan LIA. Vou a falar un pouquiño do que supuso para nós, do pulo que foi para nós, pois, o Plan LIA, para a nosa biblioteca. Vale. Biblioteca, Bibliocastelo, un lugar para medrar. Bibliocastelo é o nome da nosa biblioteca, porque é o fogar da nosa mascota. Un lugar para medrar, porque para nós a biblioteca é un lugar onde se levan a cabo unha cantidad de actividades que o obxectivo é un pouco axudarlle aos nosos alumnos e alumnas a medrar en todos os sentidos. Quero comenzar con unha frase de Arturo Pérez Reverte, porque sintetiza moi ben o concepto, que é o que entendemos nós por biblioteca. Unha biblioteca non é un conxunto de libros lidos, senón unha compañía, un refuxio e un proxecto de vida. Foron nas 8ª Xornadas de Bibliotecas Escolares que se celebraron en decembro de 2017 cando descubrimos, por así decirlo, un novo concepto de biblioteca, que foi a Biblioteca de Creación UBIC, que está en Donostia. Para nós foi, por así decirlo, o punto de partida. Abriusenos como o universo, non? Cando descubrimos esta biblioteca. Aquí teño un enlace, que agora non vou abrir, no que aparece recollida
a ponencia da persona responsable desta biblioteca, Que está aquí esta hoxe, e que, vamos, a nos gustounos moitísimo, e se tedes a ocasión, pois, vos aconsello que as coitedes, porque a verdad que merece a pena. Entonces, como os ia dicindo, foi un pouco o punto de partida. A partir deste momento empezamos a pensar un pouco que a nosa biblioteca pois, necesitaba pois, de uns cambios. ¿No? Nos queríamos que a nosa biblioteca pois, fose un lugar onde compartir lecturas, aprendizaxes, vivencias, xogos, experiencias, un lugar tamén onde pudesen aprender, xogar, crear, construir, investigar, escoitar música, experimentar, escenificar, etc. Un montón de cousas que xa se estaban facendo, pero de forma un pouco... Por exemplo, no mes de novembro, que é o mes da ciencia en galego, pois convertíamos a biblioteca nun laboratorio. Pero claro, era nun mes determinado. Logo había que desmontar todo e volver a montar a antigua biblioteca. Entón, nós o que queríamos era ter un espacio dedicado para donde poder realizar cada unha destas actividades, pero que fose de forma permanente, non ter que andar montando e desmontando. Isto foi o que nos permitiu un pouco pois, este plan LIA. ¿No? Este novo concepto de biblioteca pois, implicaba cambios, reformas, porque coa biblioteca que tiñamos non era posible dispor de espacios suficientes para poder realizar todo isto. Entón, bueno, esta idea de nova biblioteca convertise nun desexo e este desexo nun soño. Nos queríamos que a nosa biblioteca pois, fose un laboratorio de experiencias. E tivemos a sorte de que este soño fixose realidade pois, grazas ao Plan LIA. Ben, unha vez que entramos dentro do plan, pois pusémonos mans á obra. O primeiro que fixemos foi un pouco diseñar sobre o papel que espazos queríamos que tivese a nosa biblioteca. Unha vez que vimos que era factible, que podíamos pois, contar co espacio suficiente, o que fixemos pois, bueno, foi tirar paredes para engadir 2 aulas máis. O sea, a nosa biblioteca estaba formada por 2 aulas e o que fixemos foi engadir 2 máis. Estas paredes que tiramos, o que fixemos foi colocar portas de acordeón, que o que nos permite que nun momento dado poden estar diferentes grupos na biblioteca traballando simultaneamente sin molestarse. E logo, en outros momentos, pois está prácticamente, nos recreos, por exemplo, están todas as portas abertas e os nenos poden acceder a todos os espazos. Outra reforma que fixemos foi antigos armarios que tiñamos, abrímolos e convertémolos en andéis. Sí. Outro dos grandes acertos foi incorporar o corredor tamén á biblioteca. O sea, en estes momentos a biblioteca do cole está formada por 4 aulas e todo o corredor. O sea, é prácticamente toda unha ala do colexio. Vedes, aquí, vese, eran antigos armarios que había no corredor, abrímolos e convertémolos en andéis. Estes son os baños que estaban ao fondo de todo o corredor. O ilustrador Mark Taggart nos fixo as ilustracións de Castelao e Rosalía para darlle así un toque literario. Logo tamén cambiamos portas, empastamos, pintamos, ou seja, que foi unha obra bastante grande. E despois de moitos meses de traballo, por fin, o 14 de xaneiro foi a inauguración da nova biblioteca. Aquí hai un enlace no que aparece recollido un pouco como foi todo ese acto de inauguración. O 14 foi para as autoridades e institucións e logo o día seguinte foi para toda a comunidade educativa. E pola tarde fixemos unha xornada de portas abertas para que a coñecesen as familias, porque había moitísima expectación creada, porque estivemos pechados 3 meses e a veces incluso íbamos pola rúa, pero cando vai abrir a biblioteca? O sea, había unha expectación moi grande creada en torno á biblioteca. O día da inauguración repartimos uns trípticos que truxen aquí varios, logo podemos repartilos por aí, nos que aparece un pouco recollida a información na que se explica un pouquiño que se poden atopar na nova biblioteca. Pois na nova biblioteca é un espacio creativo onde poden crear, onde poden expresar, onde poden manipular, onde poden tamén aprender, investigar, experimentar e, sobre todo, gozar e interactuar. Neste tríptico tamén aparece recollida o horario. A biblioteca está aberta todas as mañáns en horario escolar e tamén está aberta todas as tardes, de 4 a 6, agás os martes, porque é o día que temos reunións, entonces non hai ningún profesor que este disponible para poder atendela.
Logo tamén aparece recollida cando poden realizar os empréstitos e as devolucións. Todas as clases van unha hora a semana co seu titor á biblioteca, onde se fan diferentes tipos de actividades, dende animación á lectura, formación de usuarios, traballo de investigación, etc. E logo todos os recreos, por suposto que tamén está aberta, e todas as tardes agás os martes. Este tríptico levaron todos os nenos a casa, tamén se repartiu entre as familias en diferentes sectores da comunidade educativa. E agora vamos un pouquiño a explicar cal é ese espazo da biblioteca. Como vedes, é toda unha do colexio. Antes había 100 metros cadrados, e en estes momentos ten aproximadamente 400 metros cadrados. De 2 aulas pasamos a 4, máis todo o corredor. Esta é a porta de acceso que comunica o colexio coa biblioteca. Unha vez que entramos por estas portas, xa entramos no que é biblioteca. Esta porta de aquí é a porta que comunica a biblioteca co exterior. Hai unha rampa de acceso que comunica a biblioteca co patio. E aquí, por esta porta, entran polas tardes os nenos e as familias que queren vir á biblioteca ou que veñen a recoller os nenos que están en actividades extraescolares. Temos un primeiro espazo, o que chamamos espazo informativo e de empréstito. Logo está o espazo de lectura e artístico, o espazo creativo e manipulativo e, por último, o espazo experimental e audiovisual. E aquí están os aseos. No corredor temos un espacio dedicado ás meteoscolas, outro un espacio expositor de traballos e logo outro espazo de lectura. Ora vos vou explicar un pouquiño así polo miúdo cada un deles. Estas son as portas que dan acceso á biblioteca e comunican co colexio. Nada máis entrar no corredor, atopámonos esta zona de cor laranxa, que aquí é o espacio que está dedicado ás meteoscolas. Cada semana unha clase encárgase de recoller os datos da caseta meteorolóxica. Entón, con eses datos van registrando nunha táboa que hai aquí de registros. Entón, o que fixemos foi os libros que había na antigua biblioteca relacionados co tempo, coa meteoroloxía, co clima, co espazo, colocámoslo en este andel de aquí. En este andel de aquí, como aquí está a aula de mediación, onde están os mediadores na hora do recreo, pois pusemos os libros relacionados coas emocións, cos sentimentos, coa convivencia. En este de aquí temos os libros de produción propia. E logo está unha cortiza onde está información relacionada coa biblioteca, horarios, actividades que se realizan, etc. Unha vez pasada a zona de meteoscolas, chegamos a esta zona que é a zona de exposición. En toda esta cortiza, que é un espacio moi grande, aquí non se aprecia moi ben, é onde se expoñen todos os traballos que se realizan ao longo do curso que están relacionados co proxecto anual. Este ano estamos traballando os dereitos humanos e hai 30 pezas de puzzle e en cada unha vanse colocando os traballos relacionados con un dos dereitos. E logo, ao fondo de todo, hai unha zona tipo salita de estar, que lle chamamos, que cando aquí está a porta de entrada. Entonces, as familias, cando entran ao cole a recoller os nenos que están en actividades extraescolares, pois sirvelle un pouco como zona de recepción. A veces esperan aquí, entón pusemos libros que pensamos que lles poden interesar. En esta mesiña sempre hai folletos informativos, pois relacionados co colexio, incluso co concello, actividades que se realizan no concello, hai folletos sobre as emocións, de diferentes temas que consideramos que é importante. Entramos xa no primeiro espazo. O primeiro espacio que lle chamamos espacio informativo e de préstamo. Nesta zona é a zona, por así decirlo, de traballo da biblioteca. Hai 6 mesas grandes, con 4 sillas, porque normalmente as clases que temos son entre 20 e 25 alumnos, para que todos teñan un sitio onde poder estar. Logo hai 6 ordenadores con conexión a internet. Esta é a zona de xestión da biblioteca. E logo por aquí están... Hai andéis con libros de información, aquí suelen estar os dicionarios e aquí libros para nenos entre 8 e 12 anos. E hai un gran arco que comunica co seguinte espacio. Ímolo ver agora un pouquiño na realidade. Aquí temos a nosa mascota, logo estas son as mesas das que vos falaba, con sillas para que os nenos poidan traballar. Aquí vemos un grupo nesa hora de biblioteca na que están traballando e logo aquí vemos a un grupo de persoas maiores que van a un centro de día da vila. Moitas veces traballamos con diferentes centros e organismos da vila. Están facendo unha actividade dentro dun proxecto que se chama interxeneracional, no que traballan con nenos de 3 anos. E moitas veces utilizan a biblioteca como centro de reunión. En este caso estaban facendo, me parece que uns colgantes.
Reúnense todos os meses. Unha vez o mes van os nenos ao centro de día e outra vez veñen a xente do centro de día á biblioteca. O seguinte espacio chamámoslle de lectura e artístico. En todas as zonas hai diferentes espacios de lectura. Aquí, por exemplo, temos unha zona de lectura máis informal, logo está a zona dos iPads, aquí temos libros con CDs de música, aquí están os DVDs e os CDs, logo hai unha mesa interactiva, outra zona de lectura, e logo está a zona artística, que chamamos espacio artístico e plástico. Aquí hai un montón de andéis con diferentes tipos de materiales. Que susto. Dende cartulinas, goma eva, teñen todo tipo de material que necesitan para realizar diferentes traballos. Neste andel de aquí temos libros de manualidades. O que fixemos cos libros que había na biblioteca ahora están distribuídos polos diferentes espacios. Ímolo ver agora mellor no espacio. Este sería un pouco o espacio. A zona de lectura informal, iPads, mesa interactiva, zona de lectura e aquí detrás do expositor está a zona de plástica que vemos ver agora. A zona esta de lectura informal a utilizan para moitas cousas. Temos unha zona con revistas, estamos suscritos á revista Papagayo, que é en galego, estamos suscritos a outra revista en inglés e logo tamén a unha revista de teatro. Normalmente a zona que utilizan sobre todo os maiores tipo cafetería, véñense cos seus ordenadores e aí se poñen a traballar. Aquí está a zona de plástica. Esta zona é curioso porque a utilizan moitos nenos, sobre todo polas tardes, veñen o mellor, sobre todo os pequeniños, veñen coas súas mamás a esperar os maiores que están en actividades extraescolares e, mentras tanto, están aí pintando. Logo tamén temos distribuídos por varias zonas CDs reproductores para poder escoitar música. E logo pusemos tamén pictogramas en todas as zonas nas que se indica que é o que poden facer nesa zona e tamén un plano dos espazos. Esta é a zona dos iPads que é a que en estes momentos ten máis éxito na biblioteca. Pasamos ao seguinte espazo, que chamamos creativo e manipulativo. Outra zona de lectura, aquí estarían os libros para nenos entre 3 e 7 anos. Logo temos unha especie de caixóns con rodas que teñen xogos. Esta é a zona de xogos. Temos xogos de mesa, xogos cooperativos. Esta é a zona de dramatización. Hai disfraces, perrucas, diferentes tipos de materiais para caracterizarse. E logo esta é a zona que tamén ten máis éxito, que é a zona de construcción. Aquí temos unha parede de Lego. Ora ímolo ver mellor no espacio. Esta sería un pouco a distribución a nivel xeral. E aquí está por partes. Esta é a zona de dramatización. Hai un espello grande. E aquí temos todos os libros de teatro e tamén o camixibai. Hai marionetas, aquí hai disfraces, gorros, e aquí hai perrucas, collares, todo o que necesiten para disfrazarse. Esta é a zona de xogos, aquí era onde vos decía que nestes caixóns temos diferentes tipos de xogos, e aquí temos libros relacionados, temos libros de maxia, libros de xogos matemáticos, sudokus, hai libros tamén de deportes, de xogos tradicionais. Esta é a zona de lectura para os máis pequenos, están os libros de 3 a 7 anos aproximadamente, e esta é a zona de Lego. Hai unha parede que ocupa prácticamente toda a parede, e teñen a opción de facelos as construcións na parede ou ben aquí sentados nestas mesas. E logo hai como unha especie de barra na que tamén poden estar aí traballando. E aquí están todo o material que necesitan. E logo chegamos á última parte. A última parte é o que chamamos espazo experimental e audiovisual, que foi o que nos quedou todavía un pouco así, que ya non está rematado, por así decirlo, porque, acabáronse nosos cartos. E o que temos pendente para o vindeiro curso é crear o espacio de radio, un espacio onde se poida gravar, temos que pechar unha pequeniña zona para insonorizalo. Ora, ímolo ver aquí. Aquí está unha zona de traballo cooperativo, a zona audiovisual, e logo aquí está a zona de ciencias. Todo o material que había na aula de ciencias ahora está aquí, está integrado dentro da biblioteca. Hai unha mesa grande, na que caben todos os alumnos, de un grupo, entonces se poñen alrededor da mesa e cando van á aula de ciencias a facer experimentos, teñen espacio de abondo. Aquí vemos o mellor. Esta aula, vedes que en principio está bastante baleira. Esta é a zona na que vamos a pechar e vamos a montar a zona de radio.
Aquí nestes andéis está todo material de ciencias. Hai tamén unha pantalla, hai un canón. A veces a profesora de ciencias dan as clases aquí nesta zona. Teñen uns cosíns na que se sentan por aquí. Ela vai proxectando na pantalla os contidos que quer levar a cabo e logo fan a experimentación nesta mesa. Logo temos a zona do croma e logo está a zona de stop motion e cine. Aquí hai libros de cine, hai diferentes, por exemplo, teño aquí o dispositivo para poñer o teléfono, unha cámara de vídeo, hai luz. Esa teñen feito algún traballo, por exemplo, os nenos de infantil fixeron unha adaptación do conto de Oco, A Máscara do León, en stop motion, con figuriñas en plastilina. Vamos, o seguinte reto é este, o de emisora de radio. E, bueno, chegamos a casi o final, vos vou a poñer un pequeniño vídeo no que recollemos un pouco as impresións dos nenos o primeiro día que chegaron á biblioteca, porque había unha expectación moi grande, porque decían, pero vamos, cando ides a abrir a biblioteca? Xa tanto tempo, pero que estades facendo? Entonces, o día da inauguración non se nos ocurriu gravar en vídeo, que se hubiese sido mellor, e, bueno, sacamos así unhas cantas fotos e con esas poucas fotos, pois, fixemos un pequeniño vídeo. Mais abaixo acampada, o polvo non se move. Cacho un leito con forma de poza, ali por moitos anos desmorecer. Bueno, a música deste vídeo é a canción da nosa mascota. A nosa mascota ten unha canción, entonces cada vez que facemos unha celebración ou así, pois a poñemos, todos os nenos do cole a coñecen e sempre a cantamos. Os bocadillos foi un pouco os comentarios que eles nos ian facendo, entonces o que fixemos foi tamén poñelos aí para que quedasen plasmados. E agora, pois, como empecé con unha frase, tamén quero rematar con outra, de outro gran escritor, que di: sempre imaginei que o paraíso sería algún tipo de biblioteca. Nos seguiremos loitando e traballando para que a nosa biblioteca sexa un paraíso para os nosos alumnos e alumnas e un lugar tamén que lles axude a medrar. Moitas grazas. Ides vos fixar que cada unha das bibliotecas se caracteriza, ten a súa característica propia. A idea estaba clara de que non íamos reproducir un modelo único, non? E realmente o que está surdindo son bibliotecas con características propias. O que destaco, por exemplo, da Biblioteca do Castelo a Pedra, pois ese espacio de teatro. E moi interesante, ademais. Agora pasamos ao IES, ao IES Basanta Silva de Vilalba. Bueno, non sei. E agora como lle dou? Ah, vale, verdad.
Ola, boas tardes. Eu son Sabela, a encargada da Biblioteca Escolar do Santa Silva dende fai un ano. Foi chegar ao Santa Silva a entrar o Plan LIA na miña vida. O Instituto xa leva anos no Plan B, eu xa viña de traballar noutras bibliotecas. Levo anos asistindo a estas xornadas de bibliotecas e tamén a estes encontros do Plan B. Esta vez fui invitada por Cristina Porchelo, da Asesoría de Bibliotecas Escolares, para contarvos un pouco cal foi a experiencia nosa no Plan LIA, que entramos o ano pasado. E a elas dou as gracias pola confianza e polo apoio. Aquí vedes na imaxe o exterior do noso instituto. O Santiago da Santa Silva sitúase na vila de Vilalba, que colle unha ampla comarca da Terra Chá. Tamén colle os concellos de Xermade, o alumnado que temos os concellos de Xermade e Muras. É un IES de grandes dimensións, ten alrededor de 550 alumnos e alumnas e somos no claustro alrededor de 56 profesores e profesoras. É un instituto grande, a nosa biblioteca leva o nome de Agustín Fernández Paz por ser na honra do escritor vilalbés, é ele o que lle deu o nome, e donou unha importante cantidade de fondos á biblioteca. Sempre estivo moi vinculado, Agustín, á nosa biblioteca. Cando se nos concede o Plan LIA 2, recibimos un importante orzamento para equipamento mobiliario e, dende o primeiro momento, entendemos que a biblioteca deberá funcionar como un axente de compensación social, como así se recolle no Plan B. Contamos con alumnado que vive en zonas rurais con difícil acceso a internet ou mesmo con dificultades económicas que impiden o acceso ao equipamento ou aos fondos e que ese equipamento sí o vai a poder atopar na biblioteca escolar. A visita de Cristina Echelo foi crucial para emprender este camiño de transformación e de creación da biblioteca nese espazo creativo de aprendizaxes que elas xa tiñan na cabeza e que nós aínda non tiñamos cando chegaron. Unha dos primeiros encontros con elas, recordo que nos falaban de que imagináramos outra biblioteca posible. Así o fixemos, todo o que se nos viñera á cabeza e máis. E para iso sempre tuvemos presente outras bibliotecas de referencia, e neso coincidimos coa compañeira de Bueu, a UBIC de Tabacalera. Eu personalmente fui a primeira vez que escoitei falar das bibliotecas con ruído, que esa idea entroncaba moi ben coa nosa hora de lecer do instituto, que é cando realmente os rapaces acuden de forma autónoma á biblioteca, sin vir tutelados por un profesor ou por outra persoa que os acompañe. Era unha antiga fábrica de tabacos convertida nunha biblioteca de creación, nun centro de cultura contemporánea, e iso, salvando as distancias, era o que nos gustaría para a nosa biblioteca, xa digo, salvando as distancias. Vos tamén, claro. Despois tamén tiñamos como referente outras moitas bibliotecas que formaron parte das nosas vidas, das vidas das miñas compañeiras tamén do equipo de biblioteca, as bibliotecas municipais, bibliotecas dos barrios, as da universidade onde estudamos, etc. E outra biblioteca que nos deixou namoradas foi a das Covas de Meaño, que é esa que vedes na figura do medio. Xa vedes que é moi bonita. E as dos extremos é a UBIC de Tabacalera. A partir de aí emprendimos... Aquí descolocouse, non pasa nada. Aquí estamos xa na nosa biblioteca, este é o plano do noso instituto, xa dixemos que era un instituto bastante grande, con bastante complexidade a hora de repartir os espazos. Son tres edificios, este o A, que é o edificio de entrada, pero que ademais deste hai outros dous, e polo medio hai pabellóns, e todo isto únese por corredores exteriores. E a biblioteca está nun dos extremos dese edificio A, por onde se entra, pero realmente queda bastante illada en relación, por exemplo, a ESO, porque neste edificio onde temos o bacharelato, queda nun extremo do edificio do bacharelato, alonxado do resto da ESO. Unha distribución un tanto complexa. E aquí vemos como este é o plano xa da biblioteca, que fai unha L. Entrase por aquí é un espazo grande, un mostrador de préstamo e outro espazo. Entón, partíamos desa circunstancia de mobiliario moi aparatoso, mesas que foran da aula de dibuixo, mesas grandes, moi aparatoso. Eso sí, tiñamos
o bo, o positivo, que é unha biblioteca que sigue sendo moi luminosa. Toda é exterior, ventás deste lado, fiestras, e por aquí tamén, que dan a un patio interior, pero é moi luminosa. Entón, pensamos que esta parte, que é a máis ruidosa, porque entran os alumnos para o préstamo, íbamos a dedicar á zona de lectura informal. Esta outra, máis recollida, á zona de lectura formal. Esa era a idea. Os obxectivos. É unha biblioteca que fose accesible, funcional, simple, luminosa, e intentaron que fose o máis atractiva posible, non os espazos para os rapaces. Un novo modelo de biblioteca escolar para o traballo curricular, pero tamén para onde tiveran cabida outras prácticas innovadoras, traballos colaborativos, etc., de lectura, de información, de aprendizaxe, pero tamén de creación. Moitas destas ideas non eran novas, xa se estaban facendo anteriormente no centro, pero agora se intentan ofrecer espazos que faciliten máis estes traballos, non? E imos ver agora como se levaron a cabo esas transformacións. Esta é a biblioteca antes do LIA, e vemos que estaba toda composta de mesas. Este é un espazo, este é o espazo interior, mesas enormes, pouco funcionais, porque non se podían mover nin trasladar para adaptalas a diferentes funcións ou a diferentes actividades, e sí que tiña unhas mesas redondas, unhas poucas mesas redondas deste lado, que eran un poquinho máis funcionais. Estas conservámolos e estas eliminámolas. E depois tiñamos unha serie de ordenadores que non funcionaban por sí solos, que xa foran reaproveitados e que funcionaban alimentados por este ordenador central. É dicir, daban continuos problemas, tiñan que estar continuamente os informáticos no centro, e nese sentido, para nós o Plan LIA foi unha bendición no referente ao equipamento. Aquí vemos o espazo antes do LIA, que era un espazo vacío que a veces se utilizaba como expositor de fondos temporal con unhos móviles con rodas, e o espazo Maker, un espazo de traballo que foi creado a partir, esta idea tamén foi de Cristina e Chelo, cando chegaron dixeron esa esquina para un espazo de traballo, e este foi a orixe do espazo Maker, que despois pasou a diseñalo o noso profesor de plástica, diseñounolo, nós pedimos presupostos, e o carpinteiro que vimos que tal, encargámoslle o deseño do profesor de plástica. Aquí temos outra imaxe do espazo, que as mesas redondas, deste espazo de entrada, que as mesas redondas era un espazo un pouco caótico, tiña mesas, uns sofás aquí vermellos que tamén seguimos aproveitando, pero despois dímonos conta do enorme espazo co que contábamos. Este é o espazo vacío, despois vemos aquí como se lle mete mobiliario e tal. Este espazo é o espazo que falábamos da lectura informal na entrada da biblioteca, por ser máis ruidoso, porque é por onde se entra para o préstamo. Nunha esquina diferentes espazos dentro dun mismo espazo. A esquina do espazo Maker, un espazo para o cómic, que é onde temos esta estantería, e aquí, cara atrás, temos outro espazo de revistas que veremos agora. Este espacio de cómic, tamén a estantería encargamos ao carpinteiro, con puffs e dúas butacas para que os rapaces lean, fagan cómics, aquí están pintando, etc. Un espacio tamén, os puffs dan moito xogo porque lévanos dun lado para outro, é un espazo multifuncional. Aquí nestes sofás temos unha estantería aquí detrás para xogos diversos, desde cubos de Rubik, axedreces, timelines, compramos moitos xogos con estes cartos. E o espazo de lectura con butacas, tamén puffs e dúas butacas de patchwork, que como os sofás vermellos condicionábanos o color vermello para toda a biblioteca, pois xa decidimos colorido a tope. Esta é unha das actividades que funciona moi ben, o Limpa o Bico cun poema, unhos servilleteros que puxemos neste espazo de lectura informal, e que os rapaces baixan, escriben poemas, outros levan poemas, outros volven a deixar, está continuamente cheo o servilletero. E aquí está o espazo Maker, o espazo de traballo. É un espazo para todo tipo de traballos, desde pintar hasta estudiar en época de exames, etc.
con 2 paneles de metal para tamén colgar ferramentas, lápices, tixeiras, unha pistola de silicona que se dá moito uso, etc. Aquí vemos os rapaces traballando nun mural. Este espazo maker está equipado cunha impresora 3D, temos no centro a asignatura de impresión 3D, e o profesorado, ademais do profesorado de tecnoloxía, un grupo aparte tamén estamos facendo con eles un curso de impresión 3D pola tarde para que a impresora chegue a máis público, a máis profesorado. E os rapaces xa van por diante nosa, xa veñen con pendrives que queren imprimir na impresora. De momento, ainda non lle la deixamos porque ainda estamos nós aprendendo a usala, como para deixala así, aparte é bastante sensible. Unha máquina de chapas, de facer chapas, chaveiros, espellos. Fixemos un obradoiro, a veces propoñemos actividades, obradoiro de chapas. Ali temos a máquina, eles veñen de forma autónoma, normalmente convocamos obradoiro de chapas con citas literarias ou de chapas con algo relacionado coa literatura. Unha guillotina, que pode parecer para que era unha guillotina na biblioteca, dáselle moitísimo uso, os rapaces veñen a encanotillar traballos, eles autónomamente gardan, reaproveitan, reciclan os canutillos duns anos para outros, duns traballos para outros, pinturas, un mapa do mundo interactivo, unha plastificadora, no Club de Lectura facemos marcapáxinas, eles escollen citas literarias dos libros que len, e despois maquétanos e plastifícanos e salen marcapáxinas preciosos, pinturas de todo tipo, unha guillotina, en vez de andar comprando rolos de papel continuamente, pois esta guillotina, eles xa van, cortan o papel que queren, etc. 7 iPads, que aquí non se ven, pero tamén nos temos, eles ainda nos puxamos en funcionamento, pero temos, porque ainda acaban de chegar e estamos facendo un moble para podelos cargar, pero tamén poderanos un dos equipamentos que compramos. E depois unha mesa multifunción que nos diseñou o profesor de Física e Química e que tamén lle mandamos ao carpinteiro facer, e que é un cubo que ten caixóns, ábrese, incluso unha das pestanas se lle eleva para arriba, entón tanto sirve para traballar como para guardar cousas como para expoñer fondos. E ademais ten rodas polo que a podemos trasladar para fora, pode salir da biblioteca, entrar, etc. Aquí os rapaces traballando no espazo maker, canutillando traballos, facendo un traballo para o 25N, aquí no Nadal, aquí sacando fotos aos lombos dos libros por un concurso que convocamos de poemas nos lombos dos libros, marcapáxinas do Club de Lectura e outros que plastificaron coa plastificadora. A veces o espazo maker aquí facendo o poema do mes, temos un panel onde cada mes os rapaces de forma autónoma apúntanse, ilustran un poema, é dicir, ao poema ponenlle debuxos ou, fan o que eles consideren. Fotocall no espacio maker polo Día de Rosalía, e a veces non chega o espacio maker a nada e utilizamos as propias mesas, aquí pintando unha pipi calzas largas polo 25N tamén, por unha exposición que fixemos. Ben vedes, polo chan, para isto é moi cómodo os puffs, aunque aquí xa tamén temos estes puffs pequenos, aquí eles xa se estenden polo chan porque é unha enorme pancarta para o entroido, traballos varios. Fixemos un obradoiro nese espacio maker tamén de pintar camisetas con citas literarias, pintar tazas e aquí facendo marcapáxinas. Nese espazo maker temos tamén sempre está surtido de pegamento, aquí de bolas para colocarlle un sinalador ao marcapáxinas, etc. Este é o poema do mes, que tamén anda por ali polo medio, a veces sacámoslo para fora, cando estorba, porque moitas veces estorba. Aquí vemos que están traballando. Esta é unha exposición, como a biblioteca queda nun extremo da biblioteca, intentamos sacala sempre que podemos afora, ao resto do centro. Aquí polo Día da Paz fixamos unha especie de campamento de refuxados, aquí ainda está en construcción un estanteiro, os rapaces montaron eles no patio, cunhos carteles onde identificaron rumores acerca dos refuxados e eles contraargumentaban por que eran falsos.
Fixeron cada rapaz unha exposición de maletas, elixindo un refuxiado, o traxecto que pasou cando se tivo que marchar, un mapiña co traxecto. Bueno, isto buscaron en internet información, hai máis exposicións deste tipo onde tamén sacaron referencias e trouxeron maletas da casa, en cada maletiña pois un obxecto que se levaron cando marcharon da casa, fotos, etc. Bueno, ademais tamén o profesorado, e ademais do traballo creativo, tamén baixa ao alumnado a veces a facer traballos de busca e de información, de investigación, seleccionan, organizan esa información e finalmente, neste caso, polo 50 aniversario do maio do 68, un pouco atrasados, pero fixeron a principios deste curso un traballo de investigación sobre este tema e os textos que ao final organizaron e redactaron e máis moita parte de cartelería, fixeron unha exposición no corredor que leva á biblioteca do edificio A, fixeron marcapáxinas tamén e despois ao largo de todo o instituto sacaron citas do maio do 68 e colocáronas ao largo do instituto. No ángulo da biblioteca temos o espazo Make, o mostrador de préstamo, que era só un cubo e agora fixemos dous, aumentámolo para poder, mentras unha persona presta, a outra estar traballando noutro ordenador. Decorámola con vinilos que nos diseñou Xiralúa, para facelo máis atractivo. Agustín Fernández Paz, que era o que leva o nome da nosa biblioteca, un paso de cebra con escritores galegos, Rosalía, Castelao, Cabanillas, Carballo Calero, e despois unha frase do Macbeth de Shakespeare que estaba relacionada con Agustín Fernández Paz pola súa novela Non hai noite tan longa. Reunide todo o ánimo que poidades, que non hai noite tan longa que non remate en día. Bueno, para darlle ánimos en época de exames, etc. E o Principiño, ler das soños. Este é o espazo xa de lectura formal, o espazo da esquerda, xa para o último espazo, con mesas, as mesas redondas que cambiamos para aquí, e aquelas mesas tan aparatosas de madeira, reaproveitamos esa madeira e fixemos unha barra lateral co que ganamos para os ordenadores portátiles, 7 tamén que mercamos, polo que ganamos moito espazo. Isto ainda está en construcción, aquí os estores, como son, entralles moita luz, vamos a cambialos por outros máis. Aquí está o espazo de lectura formal, que tamén dá moito xogo estas mesas tal, porque, por exemplo, no club de lectura estas mesas pequenas pódense poñer en círculo para que todos nos vexamos, etc. Non son tan aparatosas. Aquí está o espazo outra vez dos ordenadores. E, por último, un PC all-in-one, que é dicir, todo nun, que é táctil para poder consultar o catálogo. Ainda nos queda poñer o vinilo de consulta do catálogo e isto temos un voluntario que é o que forma os outros rapaces para esta consulta. O profesorado en xeral está moi implicado ca biblioteca, participan en diseñarnos os mobles sin que nos lle digamos nada, a veces, baixan á biblioteca cada vez máis, hai nos que van máis lentamente, pero cada vez baixan máis á biblioteca porque a facer traballos de investigación, exposicións temáticas, certames, obradoiros de poesía e un amplo abano de actividades posibles e de equipamento que oferta a biblioteca e que son ben recibidos normalmente polo profesorado. E agora poño un vídeo de 2 minutos, se me dá tempo, que é froito da nosa colaboración con asociacións da vila, neste caso co Instituto de Estudios Chairegos, con Edicións Xerais de Galicia e co Concello de Vilalba. Elaboramos este vídeo para proxectar no acto de entrega do Premio Agustín Fernández Paz de Literatura, que colaboramos con eles todos os anos, neste acto que este ano o premio levouno Rosa Aneiros. Entón, nós puxemos o noso graniño de area cun vídeo dedicado a Agustín, e como titúlase Todas somos Agustín, ímolo ver e xa rematamos. Paisaxes guardadas da nosa memoria. Nesta vilar onde aprendimos a nomear o mundo, todas somos Agustín. Neste barrio das Fontiñas, centro do seu mundo. Nas fermosas bidueiras que os uxaban, mentras bailaba o seu peón de luz. Na colcha de trapos da nosa Antoñita, metáfora da diversidade. Nas lembranzas da infancia, verdadeira patria das persoas. Todas somos Agustín. Nos contos que escoitamos, nos libros e TVs que lemos, nas películas que vimos, nos vellos cines que xa non están, do Salvatore de Cinema Paradiso ao Damián des Fantasmas de Luz. Todas somos Agustín. En Cartas de Inverno, na casa encantada de Xavier e Adrián, con Sara, nesa noite de voraces sombras,
nas historias de amor e nas realidades terribles, na defensa do poder da lectura, todas somos Agustín. Nas que reivindican espazos de igualdade para todos, na valentía de Rosa Parks, naquelas que con pequenos xestos moven mundos, nas que procuran un mundo máis xusto e solidario, nas que beben soños como quen bebe agua, nas que se valen da utopía para camiñar, todas somos Agustín. Na lectura incómoda que che revolve a cabeza, na escritura como un acto de resistencia, na agitación da literatura que non se somete, na procura dunha educación inconforme e reflexiva, no compromiso e coherencia en defensa da nosa lingua. Todas somos Agustín. Nas fábricas de soños, na educación como un arma cargada de futuro, no recordo dos imprescindibles, en cada rúa, en cada rostro, en cada verbo, en cada injustiza, todas somos Agustín. Nos freos invernos xaros da chaira, na neve interminable, no corazón do bosque, nas fronteiras do medo, no amor o único que queda. Todas somos Agustín. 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 Bueno, pois este vídeo foi... Inauguramos a cámara de vídeo, que compramos tamén cos fondos do Plan LIA neste vídeo. Bueno, pois moitas grazas pola vosa atención e nada máis. Terceiro centro, o CPI Suárez Marquier do Rosal. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Son Bea, profe de primaria do CPI Manuel Suárez Marquier, como ben dixo Paz. Levo 3 anos nese centro, levo sendo a coordinadora da biblioteca 2 anos. Antes de nada, gustaríame darlle as gracias a Paz e a Asesoría de Bibliotecas Escolares por invitarme a estar hoxe aquí con todos vos, falándovos un pouquiño das características da nosa biblioteca. O CPI Manuel Suárez Marquier leva formando parte do Plan B desde o ano 2010-2011. Bueno, primeiro teño que decir que o CPI temos alumnado que vai desde primeiro de educación primaria hasta cuarto da ESO. De feito, na biblioteca xogamos moito con iso, en moitísimas actividades das que organizamos nela. Como dicía, formamos parte do Plan B desde o ano 2010-2011 grazas ao traballo de sucesivos equipos que foron pasando pola biblioteca. Esta leva experimentando transformacións en distintos eidos, programático, de compra de fondos, metodolóxico. Ahora, coa inclusión no Plan LIA, estes cambios vense tamén potenciados afectando a unha nova reestruturación do que é o espazo da biblioteca e do que é o mobiliario. Aproveitamos espazos que tiñamos no centro, como por exemplo o Sardín, que logo explicarei todo o que estivemos facendo nel. Aproveitamos tamén unha cocina que estaba situada nun habitáculo a carón da biblioteca e transformámola nun laboratorio.
pero tamén creamos espazos novos, como é o caso da radio, que está vinculada á biblioteca, ou diferentes microespazos dentro da propia biblioteca. Aquí vos presento a nosa biblioteca, que se chama a Quinta dos Libros. Está situada nun lugar estratégico e de fácil acceso ao centro. Está xusto na entrada principal ao centro. Ten unhas grandes cristaleiras que a abren visualmente ao exterior. Parece que cando entras aí, entras como nun salón aberto aos visitantes. Aquí vos presento o espazo dentro da biblioteca. Ao igual que as miñas compañeiras, está dividida en diferentes recunchos. Neste caso, podedes ver a zona de traballo e de estudo, onde os alumnos ou ben en horario nas súas sesións de clase acuden aí a dar clase co profesor, ou ben, pois nos recreos tamén poden pasarse por aquí a estudar ou, a traballar en grupo. Noutra zona temos a zona dos ordenadores. Hai 4 ordenadores de mesa e 3 portátiles que eles poden coller sin ningún problema. Outra vez, estos utilízanos para buscar información, para facer traballos, etc. Esta é unha zona creativa, por así decilo. Está esta pizarra blanca que dá moitísimo xogo porque é móvil. Aquí os alumnos o que fan é que moitas veces queren repasar, por exemplo, matemáticas ou física e química, e o que fan é que utilízana para uns aos outros ensinarlle. En vez de utilizar papel ou as libretas, pois están aí de pé repasando exercicios ou, explicando uns aos outros. E outras veces simplemente utilízana para, pois deixar voar a súa imaginación, sobre todo os máis cativos, que lles encanta escribir na pizarra. Gustaríame resaltar esta zona de aquí, onde hai un microescenario e un micrófono. Aquí o que fan os alumnos de maneira espontánea ou non tan espontánea, esta zona utilízase para recitados, para expoñer os seus proxectos, para lecturas en voz alta, ou moitas veces simplemente collen o micrófono e, pois falan, cantan. Seguimos falando de distintos recunchos da nosa biblioteca. Temos o recuncho de lectura informal e, como vedes, este é moito máis colorido porque, aínda que aquí nesta foto hai 2 rapaciñas máis grandes, generalmente é aquí onde están os máis cativos. Como vos dixen, aquí no noso centro hai idades que comprenden desde os 6 hasta os 14. Esta sería a zona de empréstito de evolución. Tamén me gustaría resaltar que encima dos andéis, que logo falarei deles en particular, todos estes traballos que vedes por aquí encima están expostos porque son traballos feitos polos propios alumnos para diferentes actividades. Pois monicreques para os contacontos, peluches para contar historias, etcétera, etcétera. Perdón. Este ano creamos un recuncho en forma de L, que podedes ver aquí. Este recuncho denominámolo o recuncho científico. Nela hai lentes binoculares, hai diferentes xogos científicos, cubos de Rubik. Aquí os alumnos poden empregar todo ese material dunha forma directa e sin mediador para crear así unha experiencia manipulativa, espontánea e casual. Se vos fixades, este recuncho ten 2 alturas, outra vez tendo en conta as distintas edades dos rapaces que están no noso centro.
Tamén podedes ver que hai unha cortiza xigante, porque para facer máis vivo ese recuncho, aínda que aquí neste momento, nesta foto, non aparece reflexado todo o que hai agora, porque esta foto é de fai uns meses, sí que está chea de recortes de noticias científicas que os nenos consideran interesantes, entonces recórtanas, péganas aí, hai pósters e hai cartéis. Outra zona que se incorporou a principios deste curso é esta mesa poligonal que ten a ventaxa que se pode fragmentar. Isto dá moitísimo xogo a hora de traballar. É o recuncho onde, digo os voluntarios de biblioteca, pero calquera alumno que o necesite, vamos, poden acceder a ela, donde se reúnen para traballar en grupo, donde poden manipular, recortar, pegar. O mellor da mesa é, xa vos digo, o xogo que dá, porque poden estar en círculo ou podemos colocala como a necesitemos. Logo está o recuncho do noso proxecto. Todos os anos hai un proxecto na biblioteca. Este ano o proxecto xira arredor do cine. O título do proxecto é Quinta e Acción. E aquí aparecen expostos todo o material bibliográfico que ten que ver co noso proxecto e que os nenos e os mestres poden acceder a él cando o necesiten. Se vos fixades, nesta foto hai un montón de películas, porque o proxecto vai de cine, estamos traballando moitísimo o cine, estánse comprando moitos fondos de cine. Hai expositores para as novidades. Outro gran cambio que sufriu a nosa biblioteca este ano é o das estanterías. No noso centro non contamos con un salón de actos. Entón, é a biblioteca o lugar onde se celebran os actos en gran grupo. Cal era o problema? Que contábamos con andéis estáticos. Entón, isto que pasaba? Que limitaba enormemente a flexibilidade espacial do habitáculo. Decidimos cambiar eses andéis que se aproveitaron nas bibliotecas de aula das aulas de secundaria. Como dicía, cambiáronse eses andéis estáticos por outros que teñen as mesmas dimensións e que forman o corpo central da biblioteca. Pero que pasou? Que pasa? Que estes andéis teñen rodas invisibles. Entón, podemos xogar con eles, dependendo das necesidades do momento ou dependendo das actividades que se realizan aí. Se vos fixades, podense mover e móvense moi facilmente, aínda que parecen uns armatrostes moi grandes, porque eu cando os vin dixen, a ver como imos mover isto, pero non, as rodas facilitan moitísimo esa manipulación. Entón, se vos fixades, podense crear microespazos ou podense colocar de maneira que podemos estar realizando diferentes actividades sin molestarnos uns aos outros. E tamén o que podemos facer é retiralas por completo, retirar esas estanterías, retiralas por completo para realizar, por exemplo, actividades como poden ser temos un club de jazz no cole que se celebra unha vez ao ano a finales de maio, principios de xuño. Esta actuación conxuga a música e a poesía. Implícanse moitísimos departamentos, obviamente o departamento de música, os departamentos de lingua, os alumnos. Eso significa que hai que dar cabida a moita xente nesa actividade. Este vai ser o primeiro ano que o fagamos e eu teño a esperanza de que funcione, porque quitaremos todo e que haberá moita máis xente. Por exemplo, tivemos o planetario no cole. Nos propuxemos un sitio para colocalo, que era, se mal non recordo, era o pabillón de primaria. Que pasou? Que cando chegaron os chicos para colocalo dixeron que aquel sitio que era moi húmedo, que facía moito frío, que eso que non iba a resultar.
Como solucionamos o problema? Pois imos ver se isto funciona. Efectivamente, ensinamos a biblioteca, dixémoslle que podíamos mover as estanterías, voilà, non tivemos ningún problema. Colocamos aí o planetario, pasou toda a primaria e secundaria por el, foi, a verdade, é que unha solución moi boa. Outra estancia que me gustaría falar dela é o laboratorio. Había no cole, como dixen antes, unha cociña que non se lle estaba dando moito uso, entón decidimos transformar e remodelar esa cociña nun laboratorio. É verdade que a cociña si podemos dicir que era un laboratorio xa de por sí, pero entonces mellorámolo. Agora ese laboratorio emprégase moitísimo máis polas mestras de primaria que van aí con seus alumnos a dar as clases de ciencias e tamén os voluntarios de biblioteca, os rapaces voluntarios de biblioteca organizan moitísimos experimentos científicos, home, sin seliños, tampouco é que eso, pero os máis cativos é unha actividade moi interesante. O laboratorio leva o nome do xenetista Ángel Carracedo porque foi o noso invitado e foi o padriño do noso laboratorio. Gustaríame destacar que este ano cambiamos a porta dese laboratorio porque era unha porta de madeira, opaca, antiga, entón quedaba como que entrabas ali e daba un pouco de claustrofobia. Decidimos cambiar a porta, cambiámola por unha porta acristalada, corredeira, entón isto agora fai que entre moitísima máis luz tanto na biblioteca como no laboratorio, produce así como un efecto contaxio, non? Ai, sí, perdón, que se me olvidaba. Bueno, e que as sillas non se ven aquí, porque xusto esta foto a mellor non é máis adecuada. Pero todas as sillas que vedes aquí teñen un símbolo químico en forma de... O sea, é un vinilo que ten un símbolo químico. Entonces, os nenos, cada vez que chegan ao laboratorio e se sentan nunha silla, pois están a mirar. Ai, a ver, eu estou sentado, non? E resulta, a verdade, que é moi divertido e que irás que non, vanlle entrando os símbolos químicos. É unha tabla periódica, pero móvil. A ver, aquí, esta foto quería vos ensinar. Vedes, pon aquí, non tocar, experimento en proceso. Bueno, pois as profes de primaria van aí, fan os seus experimentos cos nenos, quedan aí, todo o mundo sabe o que hai que facer. Aquí, por exemplo, podedes ver a dúas nenas que están nun deses obradoiros que vos decía do voluntariado. Non pasa nada. Aquí. Claro, que pasaba? Que a Quinta dos Libros, físicamente, o espazo físico é o que é. Non tiñamos a oportunidade como tiñades vos de ampliar tirando paredes e todo iso. Entón, que decidimos? Que, como non podía medrar físicamente, decidimos estendela por diferentes recunchos do que é o noso centro. Un deses recunchos é a nosa radio. A Voz da Mata chamase a nosa radio. Gracias ao Plan LIA, utilizamos unha das aulas que está no andar superior e reconvertémolas nunha radio. Que fixemos? Construímos unha cabina insonorizada que ten capacidade para 8 ou 10 alumnos, compramos todo o material. Se vos fixades, a cabina ten cristales, isto é importante porque non che dá esa sensación de agobio. Necesitábamos máis espacio, dependendo das nosas necesidades, porque cal é o problema? Nós non queríamos que a radio fose como unha especie de gueto no que solamente iban a entrar ali pois os 5 ou 6 personas que formaban parte do equipo da radio. Non, queremos que todo o mundo emprega a radio como calquer outro instrumento máis que podes empregar nas túas clases.
Entón, claro, se tes que subir a radio con unha clase de 20 nenos, é imposible, ti non podes meter 20 nenos dentro da cabina a traballar, eso é inviable. Entón, que fixemos? Vale, podemos ir a radio, entran os 8 ou 10 nenos que teñan que traballar nese momento na grabación, pero logo hai toda unha bancada exterior no que os outros nenos poden estar escoitando a grabación, porque hai altofalantes que salen aí e eles poden escoitar o que está pasando. Ao mesmo tempo, é un lugar de almacenaxe. Aquí hai que ser moi práctico. Se chegan os nenos cas mochilas, cas cazadoras, non sei que, onde se mete todo? Pois podemos metelo aí. Non pode estar todo ciscado polo chan porque non hai espacio físico. Logo, tamén me gustaría decir que a radio está decorada con pequenos, con vinilos e con pequenos detalles que fixeron os propios alumnos na clase de tecnoloxía, co profe de tecnoloxía. Aquí os podedes ver. Todo isto fixeron os propios alumnos. Non dábamos atopado unhas luceciñas destas que puseran no aire, todas estaban en inglés, entón ao final decidimos facelas, decidiron facelas eles. Teño que decir que a madriña da nosa radio é María Solar, que moi amablemente accedeu a pasar unha tarde con nós. Ti tamén estabas. A verdade é que foi unha experiencia moi gratificante. Unha experiencia maravillosa. E por que digo que é unha experiencia maravillosa? Puxenvos dúas fotos, unhas rapazas de cuarto da ESO e uns nenos de cuarto de primaria. A radio está nos dando moitísimo xogo, fanse cousas maravillosas porque ao mellor non é tanto o produto final, senón o proceso. A radio van todos os nenos do cole a facer o que lles gusta, preparan as súas actividades e logo léenas na radio. Que hai un concurso literario, van o conto que gana, o neno leo aí. A verdade é que está resultando moi ben. Claro, que pasa? Eu digo os pequeniños. Cos cursos máis baixos necesitan máis axuda, non son tan autónomos, tes que estar ti un pouco máis pendiente, sobre todo do que é o control. Pero fixadevos, nos cursos máis altos eles son completamente autónomos. Xa non tes que estar ti aí, hai persoas que a estas alturas xa controlan perfectamente todo o que hai que facer para que as grabacións salan adiante. Seguimos abrindo espazos. Na entrada do centro hai un espazo de lectura. Se vos fixades aquí neste mural, sempre se pon o nome do proxecto dese ano. Este ano é Quinta Acción. Nesta entrada hai un par de sofás, é unha zona así como máis informal e os nenos teñen acceso a revistas ou... Aquí se ve mellor. Teñen acceso a revistas e aos libros Estrela, que os libros Estrela son libros que nos consideramos especiais, pois polas ilustracións, polas súas características. Hai bastantes libros Estrela, teñen moitísima aceptación. Este ano tivemos que comprar máis andeis móviles para poder colocalos. Aproveitamos tamén... Perdón. Aproveitamos tamén... vou un poquinho rápido logo. Aproveitamos tamén a entrada do centro facendo unha prolongación visual dos elementos de carpintería, como podedes ver aquí. O propio mostrador de secretaría pois adecuouse á estética da biblioteca. Entón, aproveitamos para prolongalo e utilizamos este espazo como, outra vez, punto de lectura de xornais e revistas e tamén como zona de lectura digital. Aquí podedes ver expositores, cortizas para anunciar o que se está facendo na biblioteca semanalmente. Gustaríame resaltar tamén este recuncho, que é un recuncho que se fixo dentro da zona de... dentro do... non sale a palabra.
xefatura, o que se fixo foi comprar este sofá, estes puffs, este mueble. Aí é unha zona para reunións informais onde se fai mediación e onde os voluntarios de biblioteca se reúnen para falar dos obradoiros e preparar un pouquiño os obradoiros que van levar a cabo. Aquí podedes ver outra vez a entrada da biblioteca cos libros estrela. Hai unha enorme televisión, unha pantalla de televisión na que cada semana o timbre musical se expón aí. Logo aquí se proxectan os vídeos que se van facendo con todas as actividades que se realizan na biblioteca. Estes son os ventanais do que vos falaba. Neste momento están todos adornados con pósters para darlle un pouco de ambiente ao que é todo o centro con respecto ao proxecto. Outro recuncho moi importante que creamos é o recuncho de xogos para a secundaria. Outra vez, habilitouse bancadas, mesas e cadeiras para que os rapaces de secundaria se reúnan no recreo, no seu tempo de lecer, estén aí. O sitio é estratégico, realmente non nos collimos nós, realmente escolleron eles porque era eles aí onde se reunían. Entonces, démonos conta de que, oye, se están reunindo aí, por que non imos aproveitar ese espazo para seguir ampliando? Está tendo moitísimo éxito, sobre todo tamén porque, rapaces que tiñan máis problemas para socializar e tal, pois a verdade é que aí onde se reúnen isto está funcionando. Seguimos estendendo a biblioteca, esta vez cara ao exterior. Orsal ten un clima espectacular. Un microclima. E tiñamos que aproveitalo. Entón, fora da biblioteca había un xardín espectacular. Adecentamos o xardín e decidimos que tiñamos que sacar a biblioteca ao xardín. Estas son as primeiras fotos que se van facendo, porque agora é cando realmente se empeza a aproveitar. Que fan? Compramos cadeiras de exterior, obviamente, collen os libros e van ler fora, no recreo, nas horas de lectura, os clubs de lectura tamén empezan a facer aí os seus encontros, está resultando moi ben. Por outra banda, na zona de primaria, no patio de primaria, hai un bosquiño, un bosque pequeniño ao fondo, e os nenos encántalle ese sitio, é aí onde realmente xogan. Entón dixemos, pois nada, se é aí onde lles gusta estar, imos levar a biblioteca aí. Tamén compramos unhas mesas de madeira con bancos incorporados, e iso é unha zona de lectura tamén. E nada, gustaríame rematar dicindo que calquera sitio é bo para ler e aprender. Aquí podedes ver unha das voluntarias da biblioteca contando un conto, os máis cativos facendo un obradoiro tirados no chan, que é onde máis lles gusta estar, lecturas compartidas entre grandes e pequenos, actividades do CEMAL, que é unha historia que temos na biblioteca que realizan os alumnos da ESO, fan que son doctores, receitan médicos para curar os máis cativos. Xa non me entreteño máis, solamente me gustaría decir que consideramos a biblioteca como un dos eixos vertebradores do centro de maneira global, que gustaríanos que a nosa biblioteca trascendera barreiras físicas para converterse nunha extensión do traballo de aula e un motivo de cooperación eficaz. Nese camiño no que estamos traballando, seguiremos traballando. Moitísimas gracias a todos e a todas pola vosa atención. Me he pasado. Bueno, estamos en tempo de descanso, pero se algunha persoa quere facer algunha pregunta a calquera das tres, en breve supoño que teremos vídeo de todas estas bibliotecas, pero bueno, estamos aínda aí. Pues nada, entonces, pues nos vamos. Veña.